A Pobra prepara unha nova edición dos Pasabares. Van xa polo 8º ano de celebración, nunha iniciativa que pretende desestacionalizar a chegada de visitantes ao concello. O 29 de marzo a Pobra acollerá a 8ª edición do xa tradicional Pasabares. O son das gaitas e a música tradicional inundarán as rúas pobrenses para deleitar aos clientes da hostelería, que poderán ademais participar en grandes sorteos. Unha iniciativa que pretende dinamizar a cultura e a chegada de turistas á Pobra fora da época estival. Un fin de semana, ademais, que, bueno, pois non está dentro do verán, non? Senón ese falar de desestacionalizar as actividades, que tamén a Pobra pois lle ven moi ben e lle fai falta para a nosa hostelería, para a nosa xente, para que tamén teñamos un día de alegría. Bueno, pois agora, ademais, como empeza a primavera e todo eso, pois xa nos empezamos a animar un pouco máis a salir á calle. O Pasabares vai xa polo 8º ano de celebración, que neste 2025 conta coa participación de 22 bares e 21 grupos, moitos dos cales tocarán na Pobra de Balde. É unha actividade que sabedes que estamos buscando, dando voltas para que seña unha actividade boa, para que, bueno, a ver se vamos aumentando todos os anos. Sale moi ben, pero este ano queremos que sale mellor. Entón, nada, temos a participación de 22 bares e 21 grupos e, bueno, xa agradecerlle o que é aos grupos todos que veñen, como todos os anos, voluntariamente, sin cobrar un puñetero peso. Unha 8ª edición na que se volverá a contar cun sorteo de suculentos premios para os participantes. Dentro deste Pasabares vamos a ter un sorteo que, bueno, xa facemos todos os anos, que tamén é para nos ayudar a recaudar cartos para os gastos que temos dentro do Pasabares, onde vai haber unha comida ou unha cena no Sanxo. Rodrigo nos vai a dar unha sanguichera, a Soqueira do Petón zocos, Hotel Lombiña unha noite para dormir ali, o Sisal tamén unha comida ou unha cena, a Mezquita 2 décimos de lotería para o Día da Madre, e a Unión colabora con PAN para poñer a comida aos músicos e a arrancadeira. O Pasabares da Pobra conta coa colaboración do Concello e comezará o sábado 29 de marzo ás 8 da tarde en máis de 20 locais hosteleiros da vila.